fai algo menos de dúas semanas debatíamos na Comisión de Agricultura sobre as emendas desta proposición de lei para a elaboración do ditame. Eu expresei xa nese momento que me alegraba da brevidade na tramitación desta modificación legislativa. Digo isto porque en maio, cando a Alternativa Galega de Esquerda presentamos nesta mesma Cámara esta proposición de lei, eu advertía que agardaba que o trámite fose breve, como preciso, ou breve tamén é o texto proposto. Afortunadamente non correu a sorte de retrasos que sufren outros textos legais que están nesta Cámara e hoxe estamos ante a súa inminente aprobación. Ese mesmo día, esta mesma deputada explicaba que a proposta trátase dunha iniciativa cidadá que foi acompañada, ademais, co rexistro de milleiros de sinaturas de galegas e galegos que solicitaban esta modificación legal. Polo tanto, o que facemos é trasladar un reclamo cidadá a esta Cámara. E o é porque a sensibilidade ante o maltrato animal está a aumentar na nosa sociedade cada vez máis, pero desgraciadamente, como xa se referiu aquí a señora Pontón, tamén está a aumentar o maltrato en Galicia pois, de maneira alarmante. 13 milleiros de abandonos de animais en 2013 contabilizados polas asociacións animalistas. Incontables casos de maltrato, maltrato invisible en moitas ocasións, cans que se pasan a vida atados a unha cadea, pechados nun canil, animais privados de liberdade sen poder ver a luz do sol, mal alimentados, sen atención sanitaria. En abril tiñamos o caso dunha cadela paleada e atropelada na Illa da Lousa, en maio o caso da amputación do pene dun can, en xuño voltábamos ter denuncias polos casos dos cabalos con pesas, en xullo era pechada a canceira de vicios en Gondomar polo estado de insalubridade para os animais. En agosto descubríamos a denuncia de abundantes cans pechados en Saiáns, en Vigo, nun canil, hacinados. E isto son só exemplos dende que comenzamos co debate que presentamos aquí esta proposta. Poderíamos ir máis atrás e poderíamos ter moitos máis que, por desgracia, non son noticia nos medios de comunicación. Abandonos masivos tras as épocas de caza ou sen ser despois delas, onde mesmo un xornal galego daba conta de que as protectoras de animais están ateigadas de cans, de cazadores que abandonan por non seren, por pensar que non lle son útiles ou que non lle serven para caza, no mellor dos casos, se non aparecen tiroteados ou envenenados. Froito dun modelo social que maltrata animais e a persoas. Xa non nos asombramos dos cans que viven na rúa, igual que no capitalismo está normalizada a pobreza e as persoas que viven na rúa. As institucións son, en moitas ocasións, coadxuvantes deste maltrato. Vivimos, dicía outro día na comisión, nun momento inzado de urxencias, urxencias sociais, urxencias que deixan as medidas neoliberais, desafiuzamentos, paro, exclusión, recortes, e unha situación política que se recrudece cada vez máis cunha faciana represiva. Traballamos na urxencia política, e precisamente por iso que a pesar destas cousas tan urxentes que temos que facer, dende que nos pensamos que hai que mudar este modelo de sistema, temos que pararnos tamén noutras cousas que son igualmente importantes, como é a protección e o benestar animal. Porque ao final todo forma parte do mesmo modelo de sistema no que vivimos, baseado na dominación dun suxeito explotador sobre outros e outras explotados. Non só falamos da explotación do home polo home, nin do home pola muller, perdón, da muller polo home, senón do planeta polo home e dentro del de todas as súas formas tamén a vida animal. A iniciativa trata de modificar a lei para harmonizarla con outros textos legais existentes en materia de protección animal. Como se explicamos, ten unha doble finalidade, sancionadora ou punitiva, non pode ser que maltratar un animal saia barato, e preventiva ou educativa. A Xunta de Galicia ten que actuar como a suxeito activo na prevención do maltrato. As sancións contempladas nesta lei son actualmente as originarias dos anos 90, francamente obsoletas, e por iso se propuña a súa actualización. O texto proposto avanza na súa actualización coa fin de adaptalo á economía de hoxendía e tamén elevar as contías por sancións por maltrato. Durante a ponencia foi aceptada unha emenda que amplía un pouco máis as contías, e dende a Alternativa Galega de Esquerda alegrámonos desa aportación porque evidentemente consideramos que mellora o texto. A proposta de AGE
Ten ademais unha segunda parte para non se carga a máis importante a relativa a prevención e as campañas de sensibilización. Por unha parte, porque a iniciativa implica que a Xunta terá que sentarse e desenrolar campañas e iniciativas encamiñadas a sensibilizar contra o maltrato coas entidades protectoras e asociacións que son realmente as que conviven día a día cos problemas que teñen, pois, que se atopan cos animais maltratados e abandonados. Por lo tanto, é importante que se sentidas en conta para a elaboración destas campañas e plans. E despois, o feito de que a contía das multas o recadado sirva precisamente para financiar esas campañas de sensibilización ou a propia actividade proactiva que a Xunta deberá ter para investigar os casos de maltrato e que non se está a dar. Plantexaban outro día na comisión do PSDG que si podía ser un problema administrativo nos orzamentos, pero dende a Alternativa Galega de Esquerda pensamos que se realmente hai vontade, non hai burocracia que valga. A propia Xunta obviamente ten capacidade para xestionar administrativamente este trámite de maneira que poda ser empregada a recadación das multas ou o seu equivalente para loitar contra o maltrato animal. En canto ás outras emendas aceptadas, alguna era a cuestión de estilo ou de semántica, e sobre as que non foron aceptadas, pronunciareime na quenda de posicionamento sobre as emendas, pero comentar que sí, nos parecían interesantes as emendas tanto do Bloque Nacionalista Galego como do PSDG, que facían fincapé na necesidade de datos oficiais, dun informe. Pareceme que é realmente necesario, eu agardo que o Partido Popular recapacite nese senso, porque sempre se encha a boca falando de transparencia, e transparencia sería que realmente tivésemos datos de aplicación da lei, datos sobre o maltrato e do traballo da administración neste senso para poder avaliar pois, as políticas que practican. Me vou a referir brevemente, non entendo moi ben a intervención do Grupo Mixto, entendo que para ter en conta a súa opinión teria que estar vostede presente no debate da comisión, no ditame, presentar alguna emenda, por tanto non me vou a referir o seu contido. E respecto ás emendas que quedan, explicareime mellor na quenda de posicionamento. Nada máis por agora, simplemente lembrar que escoitar as peticións da cidadanía deberá traducirse nesta Cámara nun apoio a esta proposición non de lei porque, repito, foi trasladada por animalistas e apoiada por decenas de milleiros de galegas e galegos, 117.000, nada máis e nada menos, coa súa asinatura. Alternativa Galega de Esquerda, o que facemos é darles voz con esta iniciativa dentro do Parlamento. Como os animais non poden legislar, fagámoslo nós para protexelos a eles. Máis nada por agora.